Bueno, boas noites, son ahora mesmo as 8 da noite. Comenzamos co pleno ordinario de hoxe 15 de xaneiro, bueno, que era do día 8, adiado a hoxe día 15. E empezamos co punto 1 da orde do día, que é a dación en conta de resolucións da alcaldía. Que teño aquí son as resolucións dende a 593/25 a 698/25 e da 1 a 26 a 14 do ano 26. Están todas en disposición de todos os concelleiros. Como dación en conta, nada máis. Pasamos ao punto seguinte da orden do día, que é a dación de conta de asuntos varios. Aquí teño que dar en conta dous asuntos que son unha contestación parlamentaria da Xunta de Galicia polo tema do pediatra para todos os concelleiros, o tema do pediatra en Lestrobe, en donde fixos unha pregunta no Parlamento de Galicia e o responsable contestou que o pediatra titular da plaza do Centro de Saúde de Dodro cesou na súa actividade por xubilación forzosa ao cumprir os 70 anos de idade, con data efectiva de xubilación o 16 de febreiro. No relativo á reposición e cobertura da praza, esta está prevista mediante recurso ás listas de contratación de pediatría. Non obstante, na actualidade non existen profesionais dispoñibles nas devanditas listas, circunstancia estructural coñecida no ámbito da pediatría de atención primaria que condiciona a posibilidade de cobertura inmediata das prazas vacantes, tanto de carácter temporal como definitivo. En canto á organización asistencial, o Centro de Saúde de Dodro atópase integrado no Servicio de Atención Primaria de Padrón de conformidade co establecido no decreto 200 do 93 do 29 de xullo de ordenación da atención primaria da Comunidade Autónoma de Galicia. Esta adscripción responde a criterios organizativos e de planificación asistencial establecidos normativamente, co objetivo de garantir a continuidade e a accesibilidade da atención sanitaria á poboación infantil adscrita. Respecto aos datos asistenciais dispoñibles, a poboación infantil adscrita ao Centro de Saúde de Dodro é de 129 nenos e nenas. A data de hoxe, 23 de decembro, tendo en conta que o día 25 de decembro é festivo, existen ocos de demanda asistencial dispoñibles para o día 26 de decembro, o que supón unha demora máxima de 2 días para a atención pediátrica, mantendo así uns tempos de resposta compatibles unha atención axeitada á demanda existente. Finaliza, non existe outra documentación adicional relativa á situación da praza de pediatría no Centro de Saúde de Dodro, distinta a aquí reflectida, para a información dos concelleiros. E tamén quería dar en conta da situación das obras do POS para a información, porque parece que levamos un retraso importante nas obras e non é así, ou polo menos a nos parecenos que non é así. De feito, a única que está hai unha do POS adicional do 24 que está no proceso de contratación, que é saneamento en Cancelabrea, que son as dúas, unha que viña pendiente do ano 23, que se xuntou ca do ano 24, entonces ahora mismo eso é o que está en contratación. Despois, a obra acondicionamento do entorno da Escola de Lestrobe empezouse hoxe, mellora do viario do núcleo de Vexo, firmouse o contrato hoxe, ese é do ano 24. Do ano 25, a rehabilitación do Centro de Artes Escénicas de Dodro está sufrindo demoras porque hai problemas co proxecto, estáse requirindo modificacións continuas do proxecto. A última é unha modificación sinxela, que aparecen marcas comerciales na mesma redacción do proxecto e hai que quitalas. Algo parecido pasa no camiño acceso a Teallo pola Cruz de Abelán, que irá ao próximo pleno a modificación do proxecto porque se fixo aí unhas melloras. Do POS adicional 2 do 25, que é a pista do Valo de Mansell e outro, está en proceso de contratación. Camiño en Eiró e outro tamén está en proceso de contratación. Segunda fase do POS adicional do 25, segunda fase, mellora da seguridade viaria en San Xoán de Laíño, tamén está en proceso de contratación. E os do POS adicional da segunda fase do 4 do 25, que se sacaron outro día, aprobouse outro día neste pleno e aínda non está aprobado pola Diputación. É importante, me parece, que os concelleiros sepan a situación das obras que está a facer o Concello de Dodro. E pasamos ao punto seguinte da orde do día, que son de deliberación e acordo. O punto 3, aprobación se procede de acta da sesión do 14, do 11 do 24. Por fin veñen as actas ao pleno. Voulle dar un turno a cada portavoz para que fagan as súas aportacións. Portavoz do Partido Socialista de Galicia. Bueno, primeiramente, quería destacar este
digamos, a demora en traer aquí as actas ao pleno para a súa aprobación. Isto ben debido que a transcripción literal e a parte de empregar o tempo prácticamente un funcionario ou funcionaria todo a maior parte do tempo en transcribila, a intención do grupo de goberno, e creo que o dos demais grupos políticos aquí, debe de ir encaminhada a instalación para videoacta. Estamos solicitando orzamentos para saber máis ou menos de que vai. Logo terá que seguir o proceso administrativo correspondente. Pero, bueno, simplemente decirlo para que teñamos en conta e evitar estas demoras de tempo, porque unha vez que estea grabado, pois se sale o da videoacta xa está. E agora, con respecto á acta esta que procede do 14 de 1 de 2024, nada que dicir. Moitas gracias. Portavoz da Agrupación Política Xente de Dodro. Bueno, vimos a este pleno que se retrasou unha semana supuestamente para un maior estudo dos asuntos a tratar. E agora resulta que chegamos aquí non hai asuntos que tratar. O que hai que someter a votación son actas do ano 24, de xaneiro do 25 e de maio do 25. Acaba de falar o señor Castro de retraso nas obras do ano 23. Bueno, a primeira acta que vamos a aprobar é de novembro de 2024. Un ano e 2 meses. Bueno, xa non son solamente as obras as que van con retraso. Son as actas, os plenos, en fin. Non é que as cousas vayan con retraso, é que non se fai nada, absolutamente nada. E sobre o contido da acta, pois, bueno, de momento non temos nada que decir. Portavoz do Partido Popular, por favor. Sí, nós si temos algo que decir. A nos chegounos a convocatoria deste pleno o luns ás 15-14 horas da tarde, no que non viñan as actas. Entramos na sede electrónica e non había absolutamente ninguna documentación do pleno. Presentamos un escrito pola sede electrónica comunicando este feito. Ao día, eu, concretamente, personalmente, eu pedín que se me remitira a documentación do pleno ao día seguinte, xa que o martes iba a estar de viaxe, non podía ter acceso á sede electrónica para descargala. Remiteuseme parte da documentación, porque as actas non se me remitiron, co cal, pois, bueno, púseme en contacto ca secretaria do Concello, expliquei o que ocurría. Na sede electrónica tampouco estaban colgadas as actas e, bueno, despois de que o comprobou, efectivamente, confirmoume que debía haber un erro porque as actas normalmente chegan por mail e non chegaron, logo colgaronas na sede e fixeron máis chegar por mail. Eu, concretamente, recibinas ás 14:56 horas da tarde do martes. Hoxe é xoves. Temos para aprobar, ahora mismo que estamos cata do 14 de novembro de 2024, necesitaron vostedes 14 meses para traer a acta a aprobación. E nós, en 2 días, temos que revisar 100 e pico folios e ver se está correcta. Así que, por favor, pedimos un pouco porque o tema de que non cheguen as actas, non estén subidas á sede, nin cheguen por correo, non é a primeira que ocurre, xa ocurriron máis veces. Entón, pedímolle que, por favor, non se demoren en traer as actas semejante cantidade de meses, máis dun ano, e dúas, unha vez revisada, porque sí que a revisamos, quitando o tempo do noso descanso, tamén hai que decilo, pois, bueno, as actas están que dan vergonza, pero todas. Cando remitimos nós, concretamente, este grupo municipal, remite en moitas ocasións as intervencións tal cual se din no pleno ao departamento correspondente do Concello. Resulta que cando as copian na acta, pois, bueno, copianas como lle cadra, sin puntuación, sin puntos e aparte, sin espacios, cambiando incluso en ocasións palabras
signos de admiración ou un punto de aparte. Pero cando non mandamos esa intervención e a transcriben, bueno, eu non sei se vostedes leeron as intervencións do pleno, porque non son só as nosas, hai algunhas súas, señor alcalde, que dá verdadeira vergonza, porque non se entende o que di. Non teñen ningún tipo de puntuación, todo é con 20 comas, todo de corrido, e lees un parágrafo e non te enteras do que di. Entón, o que sí que pedimos é que, por favor, cando mandamos as intervencións, é que é copiar e pegar, que non teñen que pasar máis traballo, porque as mandamos tal cual as decimos aquí. E cando as transcriban, se a persona que o fai pois non fai nada de corrido, pois polo menos que alguén a revise e que polo menos poña algúns puntos, porque de verdad que lle digo que as lea. A parte deso, bueno, ca ata do 14 de novembro, na páxina 78, o punto 15, non vamos a entrar nas correccións ortográficas, pero bueno, esta sí que me parece un pouco escandalosa. Na páxina 78 do punto 15 da moción do tasazo de residuos, na nosa intervención, concretamente na miña, na 1, 2, 3, cuarta línea, di: porque recórdolle que non fai moito tempo nas últimas eleccións automáticas, pon aquí, pídolle que o modifique, que se diga autonómicas, porque eso, se alguén corrixe ata ou o lee, xa se dá conta. Como estas hai moitísimas máis, hai, bueno, infinidade. De verdad que lle invito a que lea algunhas que outras intervencións. Nada máis que decir. Pois moitas gracias. Eu contestarei depois un pouco a todos. Portavoz da Unidade Veciñal de Dodro. Aquí. Bueno, boas tardes a todos. A verdade é que as actas en total non son 100, son 200 folios en total. O sea, pero bueno, eu na ata da 14 de novembro, que é a que estamos falando agora aquí, a verdade é que eu non me acordo. Non me acordo. Se poño a mirar a ata, non me acordo. O que dixen fai un ano e 2 meses, non sei. Basicamente, imos aprobarla, claro. Portavoz da Unidade Veciñal de Dodro. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Disculpa, Xoan. Boas noites. A min na sede electrónica, por resumir un pouco, pídenme, non sei se aos demais, pero a min pídeme unha enquisa sempre de satisfacción, non a cubrín aínda. Dito isto, eu entendo que si hai erros sempre, non en estas actas, en todas, pero de maneira sucinta, como di a Lei de Procedimento Administrativo, os acordos e as deliberacións que nós lles pasamos, como acabamos de dicir aquí, están ben. Outra cousa é que, bueno, habría que mellorar, como acaba de decir tamén o portavoz do Partido Socialista. Bueno, eu, antes de nada, pois, agradecer a comprensión. Sí, efectivamente, o por sucedido con estas actas foi primeiro producto de que se están facendo as actas literales, entonces se graban e se pasan, entonces, bueno, pues as persoas a veces en semejante tocho pues cometen erros de transcripcións e de puntuación e, efectivamente, de comprensión. Estou completamente de acordo con vostede. Outra parte do tema é que o TEDEC estáse a da Diputación, como vostedes ben saben, é un sistema que funciona aparentemente bastante ben, pero, bueno, últimamente con estas historias non nos están funcionando nada ben, envían unhas cousas e outras non teñen explicación, estamos, bueno, peleando con eso continuamente. Bueno, chegaron tarde porque cando nos enteramos se procedeu a enviar directamente por correo electrónico a todos os concelleiros, non? Como moi ben dixo o portavoz do Partido Socialista, estamos intentando sustituir este procedimento que temos ahora instaurado, que é, pois, gravar as actas, as sesións como podemos, por un sistema de videoactas que é bastante caro, que, bueno, que estamos intentando solucionar o tema económico por un lado para poder telo, non? Entonces, automáticamente sería inmediato, sería moito máis rápido e tal. Pero, bueno, que conste que sí, que efectivamente somos conscientes que hai un problema, que estamos traballando para que non se repita e, bueno, e pouco máis podo decir, non? Simplemente, pois, pasar a aprobación, se lles parece, da acta do día 14 de novembro de 24. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado por maioría. Repito que moitas gracias pola comprensión. Aprobación se procede, punto 4, aprobación se procede da acta da sesión do 14 do 1 do ano 25. Portavoz do Partido Socialista.
Igual que na outra, nada que dicir. Portavoz da Agrupación Política Xente de Dodro. Pois sí, un pouco máis do mesmo. Este é do 14 de xaneiro, pero creo que, se non recordo mal, nalgúna destas actas se recolle xa, creo que era de novembro de 2024, o mismo problema que se ven de comentar agora mesmo. É dicir, un ano e 2 meses despois seguimos cos mesmos problemas na sede electrónica, na comunicación dos plenos, da documentación. É dicir, leva vostede un ano e 2 meses como mínimo intentando. Bueno, así, con sorte, ao mellor dentro de 5 ou 6 anos, ou mellor, se continúa, ao mellor igual conseguimos algo. A verdade é que ahora terse que reler toda esta documentación, máis os decretos, pois eso, en escasas horas, tendo en conta que os demais tamén teñen outras ocupacións, pois sí que requiere un esforzo que non ven ao caso, porque facendo esas cousas normales, como ten que ser, pois o normal é aprobar a acta, pois se non é no pleno seguinte, pois no segundo pleno, e non vir agora un ano despois a aprobar unha acta é o mismo, total vai ser igual na acta. Entón, pois é máis do mismo, pero aplicado a todo. Ora que non respetan absolutamente nada, nin os dereitos máis básicos do Concello, dos concelleiros, non se respeta. E sobre a acta, o mismo que antes, non temos nada que decir. Moitas gracias. Portavoz do Partido Popular. Sí, bueno, reiterámonos no dito na redacción e transcripción das intervencións e queremos solicitar unha modificación na páxina 14, tamén nunha intervención nosa. Revisamos a nosa intervención, que a tiñamos escrita e revisamos a grabación, e na última frase di, como xa fixeron outros moitos concellos gobernados polo PSOE, BNG, etc. Non, nos dixemos como xa fixeron outros moitos concellos gobernados polo Partido Popular, etc. Entón, pídese que cambien eso, senón que revisen a grabación, se non estiveran de acordo. Non ten maior importancia, pero, bueno, que cambien así as palabras nunha intervención, pois tampouco ten moito xeito. Tomamos nota da modificación. Portavoz da Agrupación Unidade Veciñal. Nada que decir. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Nada que dicir. Bueno, eu agradezcolle aos concelleiros, aos portavoces, a brevedade, non así ao portavoz da Xente de Dodro, que con esas intervencións, evidentemente, ocupamos espacio inútilmente. Bueno, entendo que vamos a modificar esta acta tal como pide o Partido Popular e, se vos parece, se votamos a favor, pois se quedaría aprobada con esta modificación. Votos a favor da acta do 24 de xaneiro. Votos en contra, abstencións, 2, queda aprobado por maioría. E agora a acta do día 14 de maio de 25. Portavoz do Partido Socialista. Tamén nada que dicir. Portavoz da Agrupación Política Xente de Dodro. Bueno, este é reciente, este é de maio de 2025, non pasou moito tempo. Pero, bueno, tampouco pasa nada, porque da igual que este ben que este mal, como diga algún voceiro, van a aprobar igual. Gracias pola brevidade. Portavoz do Partido Popular. Nesta acta nada que decir. Portavoz da Agrupación Xente de Unidade Veciñal de Dodro. Nada que decir. Se nos pode decir as actas que quedan por aprobar, que creo que quedan bastantes, non? Quedan, sí. Hai algunhas que se irán... Ao final, Hai claro. algunhas que irán rápido porque son máis cortas, non son... Pero eu rogaría que... Sí, estamos en eso. Estamos... Porque senón... Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Nada que dicir. Bueno, vamos a pasar á votación. Votos a favor desta acta. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada por maioría. Punto C da orden do día, parte C, mocións ordinarias. O punto 6 é unha moción do PSDG sobre modificacións introducidas na Lei do Patrimonio Cultural de Galicia. Por favor, Moncho. Sí. Bueno, exposición de motivos.
A Lei de Medidas Fiscais e Administrativas, conocida como Lei de Acompañamento de Orzamentos Xerais da Comunidade Autónoma de Galicia, ten como finalidade propia a introducción de axustes técnicos e puntuais necesarios para a correcta execución orzamentaria. Porén, de maneira reiterada nos últimos anos, este instrumento normativo está a ser empregado para introducir reformas en leis sectoriais de especial relevancia, sen o debate público, a participación social nin o rigor parlamentario que este tipo de modificacións sustantivas requiren. Esta forma de proceder resulta especialmente preocupante cando afecta a unha norma estruturante como a Lei 5/2016 do 4 de maio do Patrimonio Cultural de Galicia, que debería constituir o marco xurídico básico para a protección, conservación e posta en valor do patrimonio cultural galego, entendido como un ben colectivo non renovable e de interese xeral. As modificacións introducidas a través da Lei de Acompañamento evidencian unha orientación claramente desreguladora, amparada nunha suposta simplificación administrativa que se traduce na reducción dos controis previos, na flexibilización dos contornos de protección e no debilitamento da tutela efectiva da Administración autonómica sobre o patrimonio cultural. Este cambio de enfoque supón un tránsito desde o modelo preventivo e garantista cara a outro de control administrativo mínimo, con riscos evidentes para a conservación do patrimonio histórico, cultural e paisaxístico de Galicia. Un dos aspectos máis problemáticos desta reforma é a transferencia de funcións decisorias aos concellos en relación coa valoración e protección dos bens culturais catalogados, coa excepción dos declarados bens de interese cultural, sen que esta delegación vaya acompañada da correspondente dotación de recursos económicos nin de personal técnico especializado. A maioría dos concellos non dispoñen de arquitectos, arqueólogos nin técnicos en patrimonio suficientes para asumir estas responsabilidades con garantías, o que pode derivar nunha aplicación desigual da normativa, inseguridade xurídica e unha protección insuficiente do patrimonio. A estas circunstancias súmase a introdución do silencio administrativo positivo en procedimentos que afectan directamente a bens patrimoniais, permitindo a execución de actuacións sen informe técnico expreso, precisamente nun contexto de insuficiencia estrutural de medios municipais. Na práctica, esta medida deixa os bens culturais catalogados nunha situación de vulnerabilidade incompatible cunha política pública responsable. Especialmente sensible resulta a flexibilización da protección dos contornos dos Camiños de Santiago, bens declarados Patrimonio Mundial pola UNESCO, e cuya preservación exixe necesariamente a conservación do seu contexto territorial, ambiental e paisaxístico. A progresiva artificialización destes espazos pode comprometer non só a súa integridade cultural, senón tamén o seu recoñecemento e prestixio internacional. Cómpre lembrar, ademais, que o artigo 46 da Constitución Española establece que os poderes públicos teñen a obriga de garantir a conservación de promover o enriquecimento do patrimonio histórico, cultural e artístico, con independencia da súa titularidade, configurando esta protección como un mandato constitucional que vincula a todas as administracións públicas. Desde esta perspectiva, as modificacións introducidas non responden a unha estrategia integral da política cultural, nin a unha visión a longo plazo do patrimonio como elemento de cohesión social, identidade colectiva e desenvolvemento sostible, senón que priorizan a agilidade administrativa e determinados intereses sectoriais frente á protección do interese xeral. Por todo isto, o Grupo Municipal Socialista propón ao Pleno a seguinte moción. A proposta de acordo. Instar a Xunta de Galicia a revisar as modificacións introducidas na Lei 5/2016 do 4 de maio do Patrimonio Cultural de Galicia a través da Lei de Acompañamento dos Orzamentos, co fin de garantir un nivel axeitado de protección do patrimonio cultural e paisaxístico, especialmente no relativo aos bens culturais catalogados e aos contornos dos Camiños de Santiago. 2. Demandar que as reformas de legislación cultural se tramiten a través de procedimentos legislativos ordinarios con participación dos concellos, dos profesionais do patrimonio e da cidadanía, evitando o uso da lei de acompañamento para modificacións de carácter sustantivo. 3. Solicitar que calquera delegación de funcións aos concellos en materia de patrimonio cultural vaya acompañada da correspondente dotación de recursos económicos, persoal técnico, cualificado e mecanismos efectivos de coordinación interadministrativa que permitan o exercicio destas competencias con garantías. 4. Reclamar a eliminación do silencio administrativo positivo nos procedimentos que afectan a bens patrimoniais, asegurando a necesidade de informes técnicos expresos como instrumento básico de seguridade xurídica e operativa na toma de decisións. Moitas gracias, Moncho. Portavoz da Agrupación Política Xente de Dodro. Bueno, pois esta moción é unha mostra máis do cinismo de quenes están a gobernar o Concello de Dodro.
Está a falar o concelleiro responsable de obras da protección ao patrimonio paisaxístico. Xustamente, o responsable dunha construción ilegal feita cos cartos dos veciños. Xustamente, o responsable de vixiar pola legalidade das obras que ante o vertedoiro ilegal no monte de Bexo púxose de costas para non molestar aos seus amigos, a pesar de que tanto o secretario como o arquitecto apuntan á ilegalidade da obra. Alcalde, concelleiro, secretaria, arquitecto, isto semella máis un grupo de amigos do señor Ábalos. Maravilla. Portavoz do Partido Popular. Sí. A Xunta de Galicia traballa cada día con foco posto nas necesidades dos concellos e dos cidadáns, realizando unha aposta decidida pola desburocratización e agilización dos trámites da Administración, facendo que calquera cidadán que se achegue a ela poida atopar uns procedementos máis rápidos e máis sinxelos. Neste caso, un dos problemas que se viña acusando era a demora nos procedementos relativos a autorizacións de patrimonio. De feito, o Concello de Dodro leva sufrindo durante bastante tempo, algo que se debe a que a Xunta de Galicia asumía a tramitación de máis de 30.000 expedientes de todos os concellos de Galicia por ano e que levaba unha espera de 6 ou 12 meses por procedemento. Por iso, o Goberno galego impulsou a nova modificación da Lei de Patrimonio Cultural de Galicia, dando resposta a unha demanda histórica da Administración local. Así, suprímese a necesidade de autorización por parte da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural en determinadas actuacións, por exemplo, as renovacións de canelóns, de baixantes, liñas de vida, para neves ou outros elementos complementarios nas cubertas, e se mantén a solución formal e constructiva existente. En outros casos, nin siquiera teñen que informar nin á Xunta nin aos concellos, o que permite unha mellora na xestión e reducción, sobre todo no tempo de espera nos trámites, xa que hasta agora a Xunta era a única administración autonómica que informaba sobre os bens con diferentes grados de protección polo territorio galego. A reforma basase en 3 eixes principales. Un é a supresión da necesidade de autorización previa por parte da Consellería de Cultura nas intervencións en bens catalogados con protección estrutural ou ambiental, pasando a ser os concellos os que poidan autorizar dita intervención, con lo cual os veciños recibirán bastante antes os permisos. 2, clarificación e homoxenización dos criterios nos camiños de Santiago catalogados e a súa contorna protexida, suprimindo a necesidade de autorización por parte da Consellería, pasando a ser valoradas polos concellos. Estas actuacións en municipios de máis de 50.000 habitantes nos que o trazado pase por superficie urbana, xa que se fará no marco de desenvolvemento municipal, e as intervencións que non afecten ao trazado aos bens estruturais ou parceles colindantes. E terceiro, a agilización dos trámites para as tarefas forestais, deixando de precisar autorización para tarefas de silvicultura ou sustituindo o permiso da Consellería por unha declaración responsable nas cortas de árboles cando afecten só a bens de protección estrutural ou ambiental. No caso do territorio histórico do Camiño, elementos BIC ou protección integral continuará sendo necesaria a autorización da Consellería. Con estes cambios, a Xunta de Galicia trata de agilizar e desburocratizar os procedementos, garantindo unha protección máis eficaz e coherente do noso patrimonio. En esta moción, a oposición di unhas cuantas mentiras, porque di que a lei foi modificada sen debate nin participación social, e iso é falso. A Xunta de Galicia presentou ante todos os alcaldes, concelleiros e técnicos de Galicia estas modificacións, con reunións en todas as provincias. E máis adiante as modificacións foron debatidas no Parlamento de Galicia e finalmente aprobadas. Nin tamén o silencio administrativo positivo deixa os bens culturais nunha situación de vulnerabilidade. Isto é falso. O Real Decreto Legislativo 7/2015 da Lei do Solo de Galicia establece en ningún caso entenderás adquiridas por silencio administrativo facultades ou dereitos que contraveñan a ordenación territorial ou urbanística.
así que o que están dicindo na moción non é certo. Isto implica que non se poderán obter por silencio administrativo licencias que vulneren o establecido na Lei de Patrimonio Cultural de Galicia. Tamén din que os cambios supoñen riscos evidentes para a conservación do patrimonio histórico. E tamén é falso. As modificacións na lei non supoñen ningunha reducción das normas de protección. Ningunha. Seguen sendo as mesmas, aínda así, os concellos non poden ser considerados como entidades incapaces ou menores, porque tamén traballan pola protección do patrimonio. Din tamén que a modificación supón unha transferencia de funcións decisorias aos concellos. É totalmente falso. Non se pode entender como unha atribución de novas competencias aos concellos, posto que xa viñan emitindo unha licencia urbanística que tiñan que ter un informe do arquitecto técnico municipal, co cal non lle supón absolutamente máis traballo. Din tamén que as administracións desprotexen o patrimonio, e tamén é falso. Todas as administracións teñen a obriga de velar pola protección do patrimonio, todas, o Concello tamén. Esta tarefa debe ser conscientemente asumida por todos. E, por último, din tamén que as modificacións poñen en risco a protección dos camiños de Santiago. E tamén é falso. Suprímese a necesidade de adaptación do planeamento municipal ás previsións do Plan Territorial Integrado do Camiño de Santiago para que os concellos estean habilitados para autorizar as intervencións que se realicen no seu ámbito. E, de xeito concreto, introdúcese unha listaxe de usos, actividades e intervencións compatibles coa protección dos camiños. Gracias. Portavoz da Unidade Veciñal de Dodro. Sí, contestarlle a portavoz do PP que a demora dos 30.000 expedientes é porque o primeiro que fixo o Partido Popular ao chegar ao goberno despois do bipartito foi recortar drásticamente o orzamento da Dirección Xeral de Patrimonio. A xente que estaba traballando ali facendo precisamente informes, botáronas á calle, porque se acabou o contrato, non houve renovación, non houve nada, foi prácticamente o que pasou. Por eso hai a demora, evidentemente. Antes non había. A demora producirse no momento que chegou o Partido Popular ao goberno. Nós estamos de acordo con esta moción e votaremos a favor, pero antes tamén queremos facer unha relación de organismos e colectivos que expresaron críticas e reservas sobre a modificación da Lei de Patrimonio Cultural de Galicia. Un deles foi o Consello da Cultura Galega. Fai un informe demoledor no que se alerta de que a transferencia de competencias aos concellos pode perder control sobre os bens patrimoniais e xerar problemas constitucionais pola eliminación de autorizacións previas da Xunta. A Federación Galega de Municipios e Provincias presentou alegacións argumentando que este cambio normativo supón unha maior carga de traballo para os concellos e que terán que desenvolver eses trámites sen financiamento correspondente, vale a tratarse dunha competencia exclusiva da Xunta, que procede á súa delegación sin achegar os recursos necesarios. A Plataforma Estatal de Profesionais de Arqueoloxía, moi crítica á regulación e á perda de garantías de protección dos bens patrimoniais. A Facultade de Xeografía e Historia da Universidade de Santiago de Compostela. A Xunta de Goberno da Facultade, na súa xuntanza de 16 de decembro, aprobou un escrito en defensa do patrimonio cultural de Galicia. O centro expresa con este texto o seu desacordo coa proposta de modificación introducida na Lei de Patrimonio Cultural de Galicia, que delega nos concellos a autorización de intervencións en bens catalogados con protección estrutural ou ambiental, eliminando a preceptiva autorización previa da Consellería de Cultura. A Real Academia Galega de Belas Artes tamén fixo público o seu rexeitamento. A Asociación para a Defensa do Patrimonio Cultural de Galicia fixo a Patrigal, fixo un escrito asinado por 22 asociacións de protección do patrimonio de todo o Estado e que vai presentar na Consellería de Cultura. Prácticamente todas as asociacións relacionadas coa protección do patrimonio, tanto galegas como estatais, están en contra desta medida. O PP é o único que non lle importa nada ao patrimonio cultural galego, porque este é unha das señas que nos identifica como nación. Non temos claro que o silencio administrativo permita a actuación no patrimonio cultural, pero en ese caso pode pasar que os técnicos municipais, que non teñen competencias en patrimonio, deixen pasar os expedientes todos serían aprobados por silencio administrativo, un despropósito.
si se dá este caso, si se chega a dar este caso. Non temos claro que o silencio administrativo permita estas actuacións. Ademais, esta é outra competencia máis que a Xunta delega nos concellos, sen aportar nin medios económicos nin de personal, xunto coa dos servicios sociais, a educación, no mantemento de centros, a política forestal, a xustiza, aportando locais e persoa auxiliar, e mantemento, etc. Pero pode pasar o seguinte: os hórreos, que son BIC, os hórreos de máis de 100 anos, e necesitan informe sectorial da Xunta, o sea, calquera obra nun hórreo, son BIC, necesita un informe sectorial da Xunta, por ser BIC. Pero unha intervención na área de protección, por exemplo, dos petroglifos de Bouzabadín, chegaría como un informe técnico do urbanismo do Concello, do técnico de urbanismo. Nada máis. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Sí, estamos de acordo na moción, ca exposición de motivos, o que, por resumir un pouco, moitas cousas xa se dixeron aquí, do que o fracaso do Partido Popular con esta lei, leva 10 anos con ela, e ela mesma está emendando a súa propia lei. Unha lei que xa naceu mal, porque somente foi aprobada polo Partido Popular hai 10 anos, no ano 2016. E mire, resulta que agora non lles vale, e o que queren é botar balóns fora, e falando de que a burocratización que se vai a reducir. Non, o que se lle vai a pasar aos concellos. Máis carga de traballo, e, evidentemente, como se dixo xa aquí, sen personal. Claro, iso por que se fai? Porque non houbo diálogo. Houbo a presentación, minte o Partido Popular, claro, efectivamente, houve unha presentación do que íbamos a facer, este é o que hai, señores do Parlamento, señoras do Parlamento, vámoslo a votar. Temos maioría absoluta, a apisonado do Partido Popular aprobou eso, pero o que había que facer ao mellor era falar cos, non sei, a FEGAM mesmamente, para que xustamente viran desde os concellos cal era a realidade, porque non todos os concellos ten, como por exemplo, Dodro agora mesmo un arquitecto que foi pedido xa desde o ano 2018 polo Bloque Nacionalista Galego, e que, entre outras cousas que ven pola Deputación, tamén podíamos poñer un exemplo da Deputación, que sacou unha liña de axudas ao patrimonio para este ano, e incluso ao mellor para o 2026 de 2 millóns para unha liña para a protección do patrimonio. E aquí aprobamos unha moción xustamente para o arranxo de Eira da Malla en ese sentido. É algo que sí que debería de copiar o Partido Popular, e non coller e facer unha especie de parche que non resolve o colapso, e que o normal, desde logo, sería dotar de máis persoal a Xunta e dotar realmente da capacidade que ten que ter a Xunta, que é velar polo patrimonio. E o que está facendo é, co Camiño de Santiago, por exemplo, que se poidan cortar. O sea, parece que apostan por unha turistificación antes que polo patrimonio. Bueno, vese, desde que chegou o Partido Popular, non? Desde logo, claro, como non poden privatizar, os recortes non van a nunha privatización, porque hai unha sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza do ano 2022 que di que Traxa que non pode facer este tipo de informes. Claro, a quen lle pasamos? Aos concellos. Nós, por suposto, non estamos de acordo con estas maneiras de gobernar, xa o expresamos no Parlamento, apoiamos a moción e ainda imos máis alá da moción do PSOE, que no lugar que din de revisar, nos diríamos retirar, en vez de revisar, retirar as modificacións introducidas na Lei 5/2016 de 4 de maio. Portavoz do Partido Socialista de Galicia. Sí. Vamos a ver. O voceiro de SEDE. Primeiro que me extraña que agora que nas mocións que este presente, antes tiña sempre moito, nos últimos plenos sempre tiña moita presa e se marchaba. É dicir, estamos falando do patrimonio cultural, non do paisaxístico, pero vostede sempre que a súa mesma letanía sigue o sei. Voceiro do PP, moi ben, transcrita a lei, tal como está a lei, o que pon a lei aprobada por o Partido Popular, a transcribeu agora, non? E, bueno, agora vou dar a miña opinión sobre isto. A lei de acompañamento, que debería ser un instrumento para axustar aspectos menores e técnicos de orzamentos, convértese unha vez máis baixo o goberno do Partido Popular nun vehículo legislativo encuberto para introducir reformas de fondo en leis sectoriais, sen o debate público
recalco eso, nin o rigor parlamentario que requería. As modificacións introducidas revelan unha orientación claramente liberalizadora orientada a facilitar intervencións urbanísticas, forestais e turísticas en contornos protegidos, reducindo os controis previos e evitando a tutela da Administración autonómica sobre o patrimonio. A Xunta, baixo a retórica da simplificación administrativa, está transferindo competencias aos concellos sen asegurarlles medios técnicos nin personal especializado. Uns puntos a ter en conta que a Xunta delega nos concellos a función e a patria potestade de decidir se o elemento, ámbito ou paisaxe ten un valor patrimonial ou non. Tras esa valoración, otorgarse a decisión que estima oportuna. Trátase dunha delegación oculta, xa que non os dota nin de orzamento nin personal técnico cualificado. É, en toda regla, unha delegación de competencias encuberta, xa que, ao ser unha delegación, tería que estar dotada de orzamento e recursos humanos. O único patrimonio cultural que aparece protegido son os BIC, que xa se atopan protegidos pola lei estatal e non poden obviala. Esa desprotección ven significada en la eliminación de zonas de amortecemento e protección do Camiño de Santiago. Outra das modificacións que pon a lei é dar por efectivo o silencio administrativo. É dicir, pídese unha valoración ou informe sobre un ben patrimonial en concreto por unha actuación determinada. O de bendito informe ou valoración ten que solicitarse ao Concello oportuno. Se en 3 meses o Concello non dá resposta, dáse por válida a actuación e pode efectuarse sin ningún tipo de supervisión. As modificacións que supón a flexibilización dos contornos de protección, a corrección de erros por resolución administrativa, simplificación e desregularización de intervención forestais e agrarias e ampliación de excepcións para os bens da Igrexa Católica, que dice a Igrexa sigue a desfrutar dun réxime privilexiado ao quedar moitas intervencións sometidas directamente á autorización autonómica sin intervención municipal nin coordinación co urbanismo local e a introducción de usos compatibles nos camiños de Santiago. E despois, a disposición transitoria 10ª, que di que os procedimentos en curso irán ao réxime anterior, pero as novas solicitudes pasarán a rexerse pola norma simplificada. Unha valoración, a instrumentalización da lei de acompañamento. O PP emprega unha lei orzamentaria para unificar a legislación sustantiva, esquivando informes, participación cidadá e debate parlamentario. É unha práctica antidemocrática e opaca, reiterada ano tras ano. Desprotección patrimonial e urbanismo encuberto. A norma prioriza a axilidade sobre a protección, favorecendo intervencións privadas en áreas sensibles, en particular nos camiños de Santiago e nos centros históricos, mínimo incompatible coa conservación rigorosa do patrimonio, competencias en recursos. Delegar máis funcións aos concellos sin reforzar as súas capacidades é unha trampa administrativa que acabará degradando a calidade de tutela patrimonial. Desequilibrio entre conservación e negocio. Esta lei é o soño da industria inmobiliaria turística. Máis facilidades, menos informes, menos tempos de espera. Conclusión. Esta lei de acompañamento é un cabalo de Troia legislativo baixo a apariencia administrativa agocha unha reforma profunda do sistema galego de protección do patrimonio cultural orientada a desregular, privatizar e invisibilizar o control político. O Partido Popular está convertendo o patrimonio de todos nun instrumento ao servicio dos intereses económicos particulares, mentre reduce os controis e debilita as garantías democráticas. E desde o PSDG denunciamos con firmeza o abuso legislativo e a falta de transparencia, a desprotección do patrimonio cultural natural, a concesión de privilexios a determinados sectores e a ausencia de visión estratégica sobre a cultura como motor de cohesión social e entidade. Ademais, tipifica como delito a través do dereito penal calquera atentado con este patrimonio. Iso é o que dice o artículo 46 da Constitución española, que estaba ali, xa estaba transcrito no texto da moción. Bueno, antes da votación, decir dúas cousas. Simplemente me maravilla o cinismo do portavoz da agrupación política Xente de Dodro, que votou en contra da RPT que incluía, por fin, un arquitecto a tempo completo neste Concello. E agora di que non facemos nada. Polo menos estamos dotando o Concello de persoal para que, fora das presións persoais de un alcalde ou de outro, teñan ao seu posto de traballo coa suficientemente tranquilidade e garantías para que poidan exercer o seu traballo dignamente e sin presións, como sucedeu en outras épocas onde aquí había arquitectos que votaban escasamente un par de meses, sendo vostede alcalde. O seu cinismo é absolutamente increíble. E respecto ao Partido Popular, evidentemente, entendo que veñan aquí a defender unha lei
pero como quedou ben claro polas intervencións de todo o mundo e polo informe do Consello da Cultura Galega e incluso pola FEGAMP, que é curioso, presenta a FEGAMP cos votos de moitos concellos do Partido Popular que despois, bueno, teñen que retratarse públicamente. O que máis lle chama a atención é unha frase moi curiosa nas alegacións que di: sen o financiamento correspondente, mal lle a tratarse dunha competencia exclusiva da Xunta, que procede a súa delegación sin achegar os recursos necesarios. Isto é un pouco o colmo e a situación que sufrimos os concellos, tanto, isto xa nos parecía que en isto non, pero en isto tamén que nos chegue nos parece que temos que mostrar o noso desacordo. E, bueno, se vos parece, vamos a proceder á votación. Sí, poñamos, a nos danos igual, si vale retirar en vez de revisar, no punto primeiro, na primeira línea, dice, instar a Xunta de Galicia a retirar as modificacións introducidas na lei 5. A min vale, non hai ningún problema. Bueno, pois vamos a votar, non? Primeiro cambio e despois a moción en concreto. Votos a favor do cambio de revisar por retirar. Votos en contra. Abstencións ninguna. E agora, con este cambio, votos a favor da moción. Votos en contra. Pois non hai ninguna abstención. Queda aprobada a moción. Moitas gracias. Punto seguinte da orde do día é unha moción do Bloque Nacionalista Galego que vai a defender o portavoz do Bloque. Cando queira, xo. Moción para facilitar o acceso á vivenda no Concello de Dodro. A situación en exposición de motivos. A situación actual no acceso á vivenda en Galicia é preocupante por unha falta de planificación e previsión. En todo o país observamos como soben os prezos tanto para comprar como para alugar mentres descende ou desaparece o acceso á vivenda pública. Pese á Constitución de 1978 no artigo 47 ou a actual Lei Estatal 12/2023 de 24 de maio, polo dereito á vivenda que xa di no preámbulo sobre as vivendas sociais que o parque de 290.000 vivendas sociais apenas ofrece cobertura a un 1,6% dos 18,6 millóns de fogares que habitan no Estado, estamos no ámbito galego nestes últimos 14 anos nun páramo en materia de vivendas públicas. Os datos falan por si sós e porque o parque galego de vivenda pública en alugueiro que en Europa é o 9,3%, en Galiza non acada o 1%. Dodro non é alleo, por desgraza, a esta realidade. O esquecemento e abandono do noso rural tamén é a falta de vivenda digna para moitos colectivos que ven como escasean as vivendas fronte a un incontrolado boom de aloxamentos turísticos na nosa comarca. As distintas normativas sinalan xa as persoas mozas que teñen que atrasar a idade de emancipación polas súas dificultades para a incorporación ao mercado de traballo e o acceso á vivenda. Pero tamén Dodro percibe o drama de persoas separadas ou en risco de perda da súa vivenda, sexan cales sexan as causas, persoas con poucos medios, persoas que teñen traballos temporais no noso municipio ou comarca, ou persoas inmigrantes non logran atopar vivenda digna. Por todo iso, o Bloque Nacionalista Galego propón ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar ao Goberno de Dodro a adoptar as medidas necesarias municipais para crear unha bolsa de vivendas novas ou de alugueiros sociais ou accesibles. E segundo, instar ao Goberno do Concello de Dodro, da Xunta de Galicia e do Goberno do Estado a establecer liñas de axuda para a rehabilitación e creación de vivenda en Dodro. Moitas gracias. Vou dar turnos portavoces. Portavoz do Partido Socialista. Sí. O dereito a unha vivenda digna está recollido tanto na Constitución española como na legislación estatal e autonómica e recoñécese a importancia das políticas públicas garantindo este dereito. Agora ben, o exercicio definitivo das competencias sobre a vivenda realízase, en xeral, por parte do Estado e das comunidades autónomas, quedando os municipios con un papel subsidiario ou complementario, maioritariamente orientado á promoción, xestión e conservación da vivenda de protección pública e a ordenación do seu territorio a través dos instrumentos de planeamento urbanístico. A Lei 7/1985, que regula as bases do réxime local, sinala que os municipios teñen competencia en planeamento, xestión, execución urbanística e promoción e xestión da vivenda de protección pública, pero sempre nos términos de legislación estatal e autonómica, non podendo exercer o marco legal nin asumir obrigas que superen as súas capacidade competencial e financeira.
A moción propón, en primeiro lugar, que o Concello cree unha bolsa de vivenda nova ou de alugar social accesible. En segundo termo, insta ao Concello a demandar diante da Xunta de Galicia e do Goberno do Estado liñas de axuda para a rehabilitación e creación de vivenda no termo municipal. Se ben é certo que os concellos poden xestionar bolsas municipais de vivenda e colaborar cos programas promovidos polas administracións estatal e autonómica, a creación efectiva dun parque propio de vivenda social ou accesible depende fundamentalmente da existencia de recursos axeitados, da titularidade do inmoble e do solo, e da capacidade tanto de planificación como de execución financeira do municipio. En concreto, as competencias máis amplas sobre promocións e xestión de vivenda protegida, así como sobre bolsas de vivenda social, recaen sobre a Xunta de Galicia a través do Instituto Galego de Vivenda e Solo, órgano que exerce competencia plena na materia, elabora os plans e programas en materia de vivenda, xestiona as medidas para o acceso á rehabilitación e manexa a bolsa autonómica e o rexistro de demandantes da vivenda protegida. O Concello pode impulsar acordos de colaboración, adherirse aos programas existentes, facilitar solo municipal ou propoñer á Xunta actuacións de interese para a veciñanza, pero non lle compete, en exclusiva e con medios propios, crear nin xestionar un parque municipal de vivendas sociais máis aló do marco xurídico e financeiro establecido pola Comunidade Autónoma. Outro aspecto clave é que, de acordo coa legislación vixente, para asumir competencias diferentes das estrictamente propias, por exemplo, xestionar bolsa propia de vivenda social de nova creación ou asumir rehabilitación de vivenda con fondos municipais, exíxense unha serie de condicións formais e materiais, non poñer en risco a sustentabilidade financeira do Concello, evitar duplicidades con outras administracións e contar cun informe vinculante da administración competente que ratifique a existencia de dito risco. Sen estes requisitos previos, o Concello non pode legalmente asumir competencias que lle corresponden de forma exclusiva á Xunta e ao Estado. O Concello de Odro carece dos medios legais e orzamentarios necesarios para abordar en solitario a creación dunha bolsa de vivenda social ou a promoción directa de novas vivendas accesibles. Moitas gracias. Portavoz do Agrupación Xente de Odro. Bueno, en primeiro lugar, recollendo as palabras do señor Castro nun dos primeiros puntos, se foron máis breves as súas intervencións, tanto a del como a do señor voceiro do PSOE, pois nos evitaría perder o tempo de forma tan inútil. Sería moito de agradecer. No que respecta a moción, señor Mariño, se algo hai en Dodro son vivendas baleiras. Todas as aldeas teñen vivendas baleiras. Pero iso non é o principal problema da vivenda, señor Mariño. O principal problema da vivenda é a política que ven seguindo o goberno do señor Sánchez e a súa banda do Pechó, que tanto apoio o BNG e que segue a impulsar a ocupación de vivendas, sexan estas baleiras ou estén ocupadas. Ese é o principal problema da vivenda que expulsou a moitos arrendadores do mercado por medo a perder a súa vivenda. E no que respecta ao noso Concello, hai un problema máis, e é o seu goberno municipal. Un goberno que abandona o cuidado das aldeas, do patrimonio público e castiga os seus veciños día sí, día tamén. E, por certo, señor Mariño, o BNG gobernou durante 4 anos en Dodro. Vostede prestou o apoio necesario ao PSOE para manter o goberno dende o ano 2019. Que fixo o BNG durante todo este tempo en Dodro para conseguir o que agora propón? Portavoz do Partido Popular, por favor. Sí, nos queremos presentar unha emenda transaccional, se a acepta. É verdad que os acordos pois non están moi ben asustados, entón, nos cambiaríamos o primeiro punto por instar ao Goberno de Dodro a adoptar en colaboración co Goberno da Xunta de Galicia as medidas necesarias para crear unha bolsa de vivendas públicas ou de alugueiros accesibles para a cidadanía, porque efectivamente a competencia o Concello de Dodro non ten moita en ese sentido. E no segundo punto, cambiaríamolo por instar ao Concello de Dodro a reforzar o seu compromiso coa vivenda e a establecer liñas de colaboración e aproveitar as ferramentas achegas e recursos artellados por outras administracións, aí englobaríamos a Xunta de Galicia e o Goberno do Estado, para a rehabilitación e disposición de máis vivenda accesible
para a veciñanza no municipio. Non sei se ten que aceptarlo. Pois se acepta esta enmenda, nos votaríamos a favor desta proposta. Portavoz da Unidade Veciñal. Sí, bueno, nós tamén estamos a favor tanto das modificacións como da moción. Basicamente, o que pedíamos é que nos explicase como se podería facer aquí no Concello, no acordo número 1, ou sea, porque o Concello evidentemente non ten competencias na vivenda. Isto de crear a bolsa de vivendas novas que sepa eu, non hai vivendas novas que se poidan poñer na bolsa. Xa nós, cando estamos gobernando, fixemos unha bolsa de vivendas, a maioría vivendas baleiras con xente que quería alquilalas, pero foinos imposible porque non había posibilidade legal de publicala. Queríamos saber a ver como se podería facer. Esa bolsa nós témola feita, pero foi imposible. Tamén queríamos ver onde se podería publicar, porque non temos nin página web. Por eso que, poderíase facer, pero onde se publica? Non temos página web. Claro, o Concello tampouco ten vivendas en propiedade, como pode ter Rianxo, a Casa dos Maestros ou outros concellos. Nós aquí, que sepa eu, a única vivenda en propiedade que ten o Concello é a Casa Social del Estrobe. Sería a única que se podería poñer. Entón, a ver, que nos explique como se pode facer. E, bueno, na segunda, evidentemente, líneas de axuda, sacounas, publicitounas o Concello. Evidentemente, é unha línea de axuda moi pequena, que se acaban en 2 meses, acábanse xa, pero, bueno, siga habendo líneas de axuda. E, bueno, basicamente, eso que nos implique eso, estamos a favor desta moción. Bueno, portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Sí, bueno, antes de nada, como sempre, grazas a todas aquelas persoas que apoian os acordos desta moción. Aceptamos a transacción que propón o Partido Popular, porque ao fin e ao cabo nós o que queremos é que se traballe en favor da vivenda. Eu creo que en eso a calquera de nós se nos achegou alguén preguntando por unha vivenda. Iso creo que ninguén o pode negar. A idea non é a ferramenta. A ferramenta haberá que buscar desde o Concello humilde como o de Dodro cal é a máis acaída. Evidentemente non é o Concello de Rianxo, non é o Concello de Ames, por exemplo. Ao mellor non temos chan, como apuntaba o portavoz do Partido Socialista, como para cederlle á Xunta e poder facer en obras novas, pero unha bolsa de vivenda sí que hai concellos que pode informarse perfectamente o equipo de goberno do PSOE en outros concellos para elaborala, para poder, se algún día se pode publicitala na páxina web do concello. Simplemente creo que nos fai falta tamén na comarca, bueno, nós estamos en Endodro, creo que é un pleno que sí ten contido, fronte a outra xente que di que non é un pleno con contido, pois o contido como este, como a lei que nos afecta ao patrimonio, a lei que nos afecta, ou as leis que nos afectan e que non se desenvolven de vivenda, eu creo que é bastante importante para unha poboación que cada vez fluctúa máis. Estamos, insisto, de acordo en que máis alá das promesas de creación de vivenda, que é evidentemente unha correspondencia, unha competencia da Xunta e do Estado, eu creo que o Concello de Dodro en ese sentido ten que chamar á porta e ten que ofrecerse que hai, como decía o portavoz do Partido Socialista, unha parcela para poder cederlle e para poder evitar dicir sempre non ou dicir, mira, que esta casa non a aluga. Eu creo que hai un labor pedagóxico tamén importante que hai que facer por parte de quen está ahora ostentando o goberno municipal. Dito isto, aceptamos, insisto, as propostas do Partido Popular para engadir e transaccionar esta moción. Moi ben, bueno, pois eu quero facer unha última intervención como concelleiro de vivenda que son aquí no Concello de Dodro. Simplemente recordarlle aos grupos políticos que o goberno de Dodro está facendo o posible ou imposible por atopar vivenda no Concello nova, usada,
pero dentro das capacidades que nos permite a lei, que son basicamente ninguna. Estamos facendo un esforzo personal na búsqueda, no contacto e no asentamento de familias novas no Concello de Dodro. Seguiremos traballando nese sentido. Se nos instan, se o resultado da moción de hoxe é a favor, polo que vexo, a adoptar as medidas necesarias municipais para crear unha bolsa de vivendas novas ou de leigueiros sociais ou accesibles, faremos o que poidamos, tendo en conta os recursos do Concello de Dodro, que son escasos, por non decir nulos. Non temos solo este alcalde que lles fala, é alcalde desde 6 anos, e é concelleiro desde fai máis de 30. Aquí gobernaron moitos partidos, un maioritariamente, que non fixo absolutamente nada pola vivenda pública no Concello de Dodro. Aquí está sentado neste pleno un exalcalde que non fixo nada, nin un solo movimento, porque aquí houbera vivenda pública. Como moi ben dixeron todos os portavoces, o Concello de Dodro non ten unha soa vivenda en propiedade que poida destinar nin a aluguer, nin a nada. E mira que nos pesa e que nos doe, non? Desde que está cambiado o alcalde, que se poida dedicar á vivenda, non. Desde que estou de alcalde, efectivamente, con moito esforzo se adquireu unha vivenda en Estrove que estamos pensando destinar a local social. E, seguiremos buscando formas de financiación e formas de mellora para atopar algún tipo de vivenda. Xa digo, facemos todo o que podemos. E, dito isto, e tratando de explicar o que podemos facer, pois nada, vamos a proceder á votación. Votos a favor da moción do bloque. Perdona, que? A transacción, votos a favor da transacción do Partido Popular, sí. Sí. Votos en contra da transacción. Abstencións. E agora ca moción ca transacción. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Pasamos, foi aprobada por maioría, non? Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que son rogos e preguntas. Hai rogos escritos ningún, hai rogos orais. Hai rogos orais, sei o que lle importa a algúnsa política municipal. Rogos orais, algún ten algún rogo oral, si, pois, portavoz do Partido Popular. O primeiro acabaseme de ocurrir, pero pregaríalle ao señor alcalde que mirasen a posibilidade de que quen non asiste a todo o pleno non cobre o pleno, porque parecenos xa un pouco de risa vir aquí un ratiño para poder cobrar a asistencia ao pleno e despois marcharse desta maneira. Ese un. E o segundo rogo, este grupo municipal remite por mail ao departamento correspondente do Concello a maioría das nosas intervencións nos plenos. Xa sei que o mencionei antes cando falamos das actas, pero queremos que conste como un rogo. Cando o Concello remite as actas para a súa aprobación, vemos que as copian de calqueira maneira, todo decorrido, sen espazos, e moitas veces cambiando ou eliminando palabras, puntuacións e signos ortográficos. Se remitimos as intervencións por mail é para facilitar o traballo e que se copien como a remitimos a que é a intervención literal feita no pleno. Cando non se remite a intervención e o persoal encargado fai a transcripción, pois estas están feitas todo decorrido, sen ningunha puntuación ortográfica. Non existen os puntos, nin os puntos aparte, e en moitas ocasións nin siquiera se entende o que está escrito. Pregamos máis rigor á hora de confeccionar as actas e pregamos que as intervencións que remitimos por mail se copien tal cual se remiten sin modificar a estrutura nin a puntuación ortográfica das intervencións. Moi ben, tomamos nota. Algún outro rogo oral? Portavoz da Unidade Veciñal, sí. Eu rogaría a alguén do goberno que se acercase pola aldea de Teaio para ver os problemas de aparcamento de algúns coches na rúa que impiden o paso por algúns sitios. Hai coches aparcados que xa pasou en algunha aldea máis e agora está a pasar en Teaio. A este ritmo vai nos pasar en casi todas. Rogaríalle que polo menos que pasaran por ali a ver o problema.
Solo este. Bloque Nacionalista Galego. Sí, o rogo é que achegue o equipo de Goberno do PSOE as datas nas que ten prevista cometer todas as cuestións aprobadas en pleno a instancias do BNG, visto que a estas alturas do mandato algunhas aprobadas no inicio aínda están sen desenvolver. Algunhas acabamos de ver que estamos trabajando en ello, pero, bueno, outras non. Despois temos unha pregunta oral. Cando queiras. Sí. Cando queiras. Vale. A primeira. Na empresa Matadoiro del Sar SL levanse facendo obras dende fai varios anos, entre elas pintado de fachadas con rótulos, apertura de fiestras e peche doutras, arranxo de tellados, instalacións de placas solares, instalación de maquinaria no exterior, con diferentes obras, urbanizacións interiores e exteriores, instalación de maquinarias cun valor de 3,7 millóns de euros que contou cunha subvención pública de 1,7, a construción dunha depuradora con máis capacidade que a da EDAR do Concello de Dodro e que está construída na zona de protección dun regato. E, segundo declaración á prensa, leva invertido a empresa entre 8 e 9 millóns de euros, do que o Concello tería que ingresar en concepto de imposto de construción, instalacións e obras unha cantidade considerable, posiblemente que se achegue aos 200.000 euros. Unha cifra que suporía unha boa axuda para cadrar os orzamentos de 2026 que temos en aprobar precisamente. Todas estas obras, a parte de Google Maps, poden velas toda a veciñanza e imagino que tamén o equipo de goberno cando pasan polas estradas e pistas que acceden a esta empresa. Non son obras que pasen desapercibidas precisamente. Lembrar que no pleno de marzo, ante unha pregunta do mesmo tipo, o alcalde dixo non saber nada e que contestaría por escrito a maior brevidade. E no mes de setembro, ante outra pregunta, dixo que ia mandar ao técnico en urbanismo á empresa para que regularizaran as obras. Non tivemos ningunha resposta desde aquela. Ante todo o anterior, pode decirnos en que xunta de goberno se autorizaron todas estas obras despois de varios anos do seu inicio. Vamos a ver, mire, sobre este asunto. Hai varios expedientes, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, algúns pechados, outros non pechados, outros sustituídos. Comento, el expediente 2019/1021-0001 del 3 del 12 del 19 cunha solicitud de cambio de titularidade. O expediente 2021/U019-402 do 28 do 10 donde se renuncia a ese expediente. O 21U/U022 do 5 do ano 21 colocación de cuberta panel sándwich que se renuncia ao expediente. Expediente 2021 U0260019 con colocación de nova cuberta de panel sándwich que está en tramitación e que se tramitou. Expediente 21 U026/0085 do 1 de 9 de 21 a coñecemento de cámaras que ten unha resolución favorable. Este sí que lle podo dicir as taxas, 3.675,14 máis 60 de taxa. Expediente 2022-U001/0007 do 21 de 4/22, que é un certificado urbanístico de 21,50. Unha solicitud de licenza de pavimentación exterior Mataderos del Sar do ano 22, que se renunciou e que se volve a presentar como expediente 006. Un cambio de titularidade do expediente 2023/U020/002 con un cambio de titularidade, taxa 60 euros. Outro expediente 003 tamén con cambio de titularidade, outras taxas de 60 euros. O expediente 023/U020/0004 do 23 con outro cambio de titularidade, tamén con outro pago de taxa de 60 euros. Outro expediente do 23 con informe favorable, que é un que habían renunciado ao principio, con un pago de taxas de 4.400 euros. E un expediente 23 U0026 número 061 de instalación de placas fotovoltaicas con a taxa de 5.682 e
unha comunicación previa que presentaron no ano 25 cun pago de taxa de 5.600 tal. Todo isto hai algúns pendentes de informar, outros resoltos e outros tal. Non me consta en absoluto para nada, vamos, ademais, a construción dunha depuradora con máis capacidade que a da EDAR do Concello de Odro e que está construída na zona de protección dun regato é máis, non me consta, non o vin, non o sei e iso vai a ir evidentemente a Augas de Galicia, pois non me contestou a que Xunta de Goberno se autorizaron as pois algunhas están informadas favorablemente, outras son comunicacións previas e outras están pendientes e outras están pendientes. Todas as obras sin autorizar. Non, hai de todo. Hai a Non, en que Xunta de Goberno se autorizaron? Pois a Xunta de Goberno, non sei, estou lle dando números de expedientes. Non sabe que Xunta de Goberno se autorizaron? Non, porque hai obras que non foron a Xunta de Goberno, que son comunicacións previas. Como que? Sí, hai obras que son comunicacións previas e que outras foron a Xunta de Goberno. Non sei en que Xunta de Goberno. De todas maneiras... O sea, están todas as obras sin autorizar. Sí, non, hai obras autorizadas, resolución favorable. Hai resolución favorable. Estáme confirmando que están todas as obras sin autorizar. Non, estou dicindo que hai resolucións favorables a expedientes de licencia, que están resoltos favorablemente. Non estou dicindo que non están as obras sin autorizar todas. Non, estou dicindo que hai algunhas que sí e outras que non. Dixen expediente... As obras menores. Expediente... Bueno, as obras menores hai. Hai obras que teñen... Isto non é un debate. Señor Vicente, estou contestando ao que lle estou contestando. En que Xunta de Goberno non podo dicir yo. Estou lle dando unha explicación. Cal é o motivo por que non podo dicirmo? Porque non o sei ahora mismo. Pero se tuvo 3 días a pregunta aquí. Pois non fun capaz de atopar a Xunta de Goberno. Vale, correcto. Ten outra pregunta? Sí. No mes de maio do pasado ano adxudicouse definitivamente a licencia de taxi número 2 de Dodro. A día de hoxe ainda non está finalizada a parada nin de xeito vertical nin horizontal, polo que non é posible por parte dos usuarios saber onde se atopa o taxi. Tampouco se pode publicar a localización nas redes sociais onde ten lugar específico a parada. Pode dicirnos por que non se puso o sinal de parada de taxi despois de que o adxudicatario presentase unha oferta económica de 14.000 euros e que o Concello ingresou despois da adxudicación definitiva? Pois mire, non se presentou, non se fixo a señalización porque non tiñamos claro onde, deixamos que o concesionario desta licencia vira onde podría virlle mellor e temos un proxecto que se levará a cabo cerca do Centro de Saúde de Dodro que leva aparellado a nova plaza de taxi, unha señalización da farmacia e unha señalización nova diante do Centro de Saúde. E se fará en breve, tan pronto o orzamento do ano 16 permita isto. Evidentemente estamos pendentes da autorización da AXI porque é nos límites da carretera AC307. Con data 29 de decembro pasado recibimos comunicación electrónica de cambio de data para a celebración deste pleno ordinario que correspondía a celebrarse o día 8. Na comunicación indicábase que o motivo do cambio da data era debido a prazos de tramitación de puntos a incluir na orden do día. Visto que neste pleno non se inclúe ningún punto de deliberación e acordo, salvo a aprobación das actas moi atrasadas, pode dicirnos a que prazos de tramitación se refería e que non puderon finalmente incluir, entendemos, na orden do día e cal é o motivo real polo que se cambiou o pleno? Sí que podo, sí. Son as obras do POS que pensábamos ter toda a documentación para presentar neste pleno e habrá que facer un pleno extraordinario daqui a final de mes para traelas a este pleno. Esa era a nosa intención, facer todo o posible, pero, bueno, as cousas fora do Concello non manexamos nosos tempos. Algún outra pregunta oral? Sí, adiante. En xaneiro de 2025 rematou a instalación das novas luminarias no campo de fútbol de Chanlo, gracias a unha proposta da Unidade Veciñal de Dodro. Despois dun ano da instalación, algunhas torres presentan problemas xa que non están operativas ou fan saltar os diferentes sistemas de protección, polo que hai partes do campo que non están iluminados e presentan os mesmos problemas que antes da sustitución das vellas. Pode dicirnos cal é o problema para que as novas luminarias non funcionen na súa totalidade e se está identificado o problema?
Pois mire usted, sí, teño un informe aquí das torres de contactos ca empresa, está todavía en garantía. Podo dicir, hai 3 unidades fora de funcionamento, as 3 da torre número 2, que segundo unha representación gráfica teñen unha organización e unha representación no cuadro eléctrico. Tamén hai unhas unidades que son inferiores que deben estar en mal estado, porque pensamos que fa saltar o diferencial. Tampouco sabemos se é pola unidade de iluminación ou se é polo cable, pola liña que leva a corriente ali. Está claro que estamos intentando solucionar isto de todas as formas posibles e estamos xa en contacto coa empresa pasando estes informes técnicos elaborados polos servizos do Concello de Dodro para que se solucionen un proxector. O da torre número 2 ven dando problemas desde o inicio da instalación. O proxector superior comezou a fallar no mes de outubro do 25 e os proxectores inferiores comezaron a fallar no mes de maio do 25. A instaladora cambiou un diferencial por outro de 30 mA por outro de 300 mA, pero non se solucionou o problema. Estamos pensando que posiblemente que sexa un problema de línea, de cable, e teremos que ver que o Concello terá que correr con esa solución. Alguna pregunta máis, por favor? Si, nós temos unha, se o Concello reclamou ou contactou con Mobilidade para saber como está o tema das alegacións presentadas pola veciñanza, que accións ten previstas ante o aumento de recorte de autobuses que sufrirá Dodro. Eso chegou, están contestando, non? Creo que están contestando directamente a todos a cada un dos que fixeron as alegacións. A min como alcalde non me consta que nos contestaran, pero ao portavoz do PSOE pero a nos como Concello non nos contestaron ainda alegacións. Constanos que están contestando as alegacións, pero non nos consta que ni nos chamaron a outra reunión ni nos contestaron a alegación. Alguna pregunta máis? Pois, como nós temos ainda unha pregunta oral, ao oído desa pregunta, se nos lo permite, facíamos outra. Sí, non hai problema. Sí, pois ao oído da pregunta do BNG co tema dos autobuses, queríamos saber cando vostedes se reuneu en Mobilidade na Xunta de Galicia e lle indicaron as liñas de autobuses que pretendían poñer. Queremos saber se vostedes solicitou algunha liña e algún horario máis de autobuses dos que lle plantearon. Pois non, eu ali fun de ointe e plantearonme unhas solucións que logo foron as que puxeron no papel e que eu, simplemente respetuosamente atendín porque había cousas que non me encaixaban, considerei que non era o momento nin de terquear, nin de decidir eu ali o que eu solo non tiña que decidir, basicamente. Despois presentei unha alegación ás liñas feitas, que é o que me pareceu que era o procedimento. Alguna pregunta máis? Non, creo que non. Pois moitas gracias por vir.